Podemos decir que a área de benestar é unha área que estaba esquecida polos demais gobernos que pasaron polo Concello de Vigo. O noso compromiso ca cidadanía, ca xente, coas persoas, levounos a implementar esta área considerablemente. De aí que duplicáramos os orzamentos. E fruto deso é precisamente unha infraestructura como esta, este centro de servicios sociais donde atendemos a toda a cidadanía de Colla, de Castrelos, do litoral, de Alcabre, de Bouzas. Iso tamén nos levou a mellorar, digamos, o que son o número de traballadores sociais. Prácticamente duplicamos os traballadores sociais, os auxiliares, toda esa xente que lle atende e que queremos precisamente con eso mellorar a calidade de vida de todas e de todos os cidadáns vigueses para conseguir ese benestar desexado. María Méndez foi quen de levar a cabo en Vigo iniciativas para mellorar a vida das persoas máis desfavorecidas. Implicouse cos maiores con programas como Xantar en Casa e os cursos de avellentamento activo, ademais da axuda no fogar. O BNG mellorou a accesibilidade da cidade e das súas instalacións, atendendo a demanda dun colectivo prioritario para a Concellería, as persoas con discapacidade. Este traballo foi recoñecido co Premio Cocenfe. Ademais, asináronse convenios coas organizacións responsables de xestionar o reparto de alimentos e os comedores sociais. E a pesar da crise, mantívose o compromiso de non recortar ningún euro dos orzamentos destinados a estes ámbitos. Para o BNG, benestar social é axudar a seguir cara adiante as persoas que o precisen e investir na cidade que queremos ser.